28 M. Elecciones Municipales. Cadena Ser. Vamos ahora con Shan Chauve, Marea Atlántica. Adiante. Ben, dende Mare Atlántica vemos que estas eleccións municipais do 28 de maio son unhas eleccións fundamentais e é tamén importante encadralas no ámbito local. A Coruña está diante, digamos, dunha encrucillada onde ten que decidir o seu futuro. E necesitamos eh, poñer medidas moi claras fronte a oportunidades, non queremos chamarlle retos, sino chamarlle oportunidades que se poñen encima da mesa. Pero é sorprendente escoitar aos candidatos que falaron antes de min non dixeron ninguna palabra, por exemplo, sobre vivenda. Hai unha enorme crise de vivenda na cidade da Coruña que levamos alertando dende fai anos, onde é unha cidade onde é imposible alugar, levamos anos propoñendo medidas encima da mesa, non escoitamos unha palabra ao respecto de mobilidade, o ano que ven remata o contrato da prestación da compañía de tranvías da Coruña, necesitamos poñer encima da mesa propostas de mobilidade, a Mar Atlántica temos unha proposta, poñer unha empresa municipal pública de transporte para abordar os retos de futuro que, insisto, son oportunidades. Hai que abrir a cidade a súa área metropolitana. A Coruña non se pode entender hoxendía sin os concellos que a rodean. É unha área metropolitana de 400.000 persoas. tamén temos por diante o reto e a oportunidade do novo distrito do mar que se vai abrir en San Diego. A Mare Atlántica xa mostramos no pasado que nos atrevemos, que marcamos camiño cando dixemos no seu momento que non estábamos de acordo, nos convencimos convenios do ano 2004. Ao comezo estábamos soas agora, xa ningún grupo político se atreve a reivindicar aqueles convenios, pero todas os grupos políticos que gobernaron esta cidade nos últimos anos, dunha maneira a ou outra, aceptáronos. Xulio Ferreiro, alcalde, foi o primeiro en poñer en cuestión eses convenios. Necesitamos aproveitar a oportunidade dese novo distrito que se crea diante do mar. E ademais a transición ecolóxica como oportunidade de futuro, como creación de emprego. A Coruña debe ser unha cidade azul e unha cidade verde. Unha cidade que aproveite esa oportunidade de xeración de enerxía propia. Tamén temos que aproveitar o mantemento dos barrios en programas de rehabilitación, en programas de eficiencia enerxética. Necesitamos que facer unha cidade máis equilibrada, unha cidade máis igualitaria. Preocúpanos moitísimo a falta de mantemento que teñen os barrios da cidade da Coruña. Listo, Sancho,